Pasaron 3 meses dende a adxudicación das obras deste tramo da rúa Caixa de Aforros en Chantada. Unhas obras de mellora que parecían inminentes pero que aínda non deron comezo. A empresa encargada de levalas a cabo, Obras y Viales de Galicia S.L., adxudicataria das mesmas, está á espera de que o mellore o tempo para comezar, segundo nos informou o alcalde de Chantada, Manuel Lorenzo Varela, quen afirmou que se iniciarán neste primeiro trimestre do 2012. Recordamos que esta obra foi adxudicada polo Concello de Chantada a Empresa Viales de Galicia por tramitación urxente e procedemento negociados en publicidade. Procedemento ao que o Concello invitou a 3 empresas, das que ningunha delas era de Chantada, feito este último que a oposición criticou ao goberno municipal no seu día, xa que consideraban que se debería invitar a empresas de Chantada capacitadas e preparadas para facer unha obra deste tipo. Unhas obras de humanización da zona nas que se poñerá un novo pavimento con diferentes materiais segundo o uso peonil ou rodado. As beirarrúas levarán adoquín cerámico e había aglomerado asfáltico en quente. Por outra banda, habilitaránse 15 prazas de aparcamentos na marxa esquerda da rúa, onde cada 4 prazas axardinaranse pequenas zonas que serán dotadas de mobiliario urbano. Ademais, reporase a instalación xeral de abastecemento de auga potable e as instalacións existentes que se vexan afectadas polas obras. Uns traballos que terán un prazo de execución de 3 meses e que contan cun presuposto de 73.587 euros.